Solicitamos a dimisión do concelleiro de limpeza, neste caso Ángel Rivas, pola súa actitude e responsabilidade, que por seguir mentindo despois do quinto día, cando xa está certificado que decimos nós é verídico e os medios de comunicación contan con o cadro que nos presentaron na Xunta do día 25 de outubro. Ministro fracasado, alcalde frustrado. Ministro fracasado, alcalde frustrado. Eu lle reto un cara a cara. Lle reto un cara a cara ante os medios de comunicación e que el me negue na miña cara si ese documento non foi leído diante da presencia dunha representación do Comité de Empresa. É dicir, yo reto ahora mesmo, dicir, que veixe aquí ou arriba onde caixa, yo reto. E conegue el ante todos os vigueses. O que está facendo campaña é el. Non somos nós, non somos políticos, somos traballadores do lixo. El é o que está facendo campaña. A partir do día 20 vai cambiar a historia. Que xala e que o diga diante de todo o mundo. Falando de 180 postos de traballo que non abrían para o que ven. E incluso na contratación podemos estar falando sobre 150 postos de traballo que non se contrataría. Entón, lóxicamente, non se pode facer o mismo con 500 persoas a facelo con 300. Lóxicamente, non é o mismo. Entón, había un deterioro total do que é o servicio. Sí. É dicir, a non contratación supón pérdida de traballos encubertas, porque son traballos que están xa ano tras ano, xa están consolidados, entonces, a non haber esa contratación, se vai haber unha perda de traballo evidente, porque hai xente que traballa con ese tipo de contrato. Traballa fin de semana e depois está traballando durante todo o ano, cubrindo vacacións e sustitucións, por descansos, por baixa, etc. Consideramos que este tipo de persoaxes políticos de terceira regional deben de estar na súa casa e non dirixindo o goberno municipal do Concello de Vigo. Unha, porque reduce os servicios aos cidadáns, porque incrementan os impostos e, aparte disso, porque despiden e regulan as condicións dos traballadores despedindo aos mesmos. Así mesmo consideramos tamén que están seguramente que agardando a que pase o día 20, porque para eles se llevai a vida no tema das eleccións, para logo outra vez máis volver a dar o achazo e cometer outra agresión á clase traballadora, en este caso de todas as concesións que prestan o servicio